Ola, moi boas tardes a todas e todos. Quero expresarvos a miña gratitude pola vosa presenza e asemade parabéns a Manuel, o autor da obra Maldita Eternidade, coa que mereceu ser recoñecido co primeiro premio Eduardo Pondal de Poesía na súa sexta convocatoria, convocado por Editorial Medulia. Teño que darlle, en primeiro lugar, a benvida e a palabra á Concelleira de Cultura de Lugo, Maite Ferreiro, e agradecerlle de antemán a súa presenza. Bueno, benvidos e benvidas. Eu non podo máis que trasladar a miña emoción porque hoxe este espazo do vello cárcere cheo de xente que queira vivir en directo unha presentación dun libro de poesía que acaba de ganar un premio, efectivamente, pero non deixa de ser un libro de poesía que sempre parece que é un pouco fora do que é a comercialización ou o habitual do que xente lea. Manuel Vázquez, natural de Pol e actualmente residente na cidade de Lugo, enceta o seu contacto coa literatura hai varios anos, publicando artigos en distintos xornais e poemas en obras colectivas. Presenta a súa primeira novela, O prazer da chuvia, tamén editada por Medulia no 2023, co limiar do escritor e bo amigo del, Xesús Trasorras, onde fala da esencia e a idiosincrasia da xente do rural, cunha categórica defensa do pobo galego, da súa lingua e herdanza cultural. Poquinho de atención. Xa sei que o meu parece unha maldita eternidade, pero a partir de agora vai a ser un pouco máis rápido. Agora doulle paso o escritor Xulio Valcárcel. Cando queira, Xulio. Autoridades, señoras e señores, amigas e amigos, boa tarde e moitas gracias por esta efusión de cariño, de sinergia positiva, definitiva. Esta era, pensaba eu, a maldita eternidade da que falamos. Pero non, eu creo que a de Manuel é bendita eternidade. Bendita eternidade, señoras e señores, que mereceu o premio Eduardo Pondal, que é un premio que na primeira convocatoria tuvemos un patrocinio do Concello de Ponteceso, a terra de Pondal, a pequena Ponteceso que dicían os seus versos, e a partir de aí, pois, a directora, Diana Valera Puñal, que lles fala, todo o equipo, en definitiva, consideramos que, por respeto a Eduardo Pondal e por que temos que promocionar a cultura galega dando a conocer novos valores e consolidando os xa existentes, era preciso e conveniente, e se non é necesario, continuar coa programación europea. Así que, con permiso de todas e todos vós, vou entregar o premio e presentación. E como non, teño que presentar as persoas que me acompañan nesta mesa. Maite Ferreiro, Concelleira de Cultura, grazas por facer un esforzo, por buscar un oco na túa apretada xenda, ilusioname moito que nos acompañes. Grazas a Monse Magalán por coordinar o evento, por conducilo pola fonda e moi xenerosa análise da obra. E grazas tamén a Xulio López Valcárcel, editor de Medulia. Titúlase Maldita Eternidade. O primeiro que podedes ver é a fotografía da cuberta.
O autor está con nosotros, Xosé Manuel Otero. Agora, como vos dixen, non me vou a enrollar. Uns poucos poemas e algúns breves comentarios. Quero comezar cun poema que se titula Lila. Con el intento expresar o que é para min a poesía. Se me preguntas que é a poesía, diríache, como primeira idea, que a poesía son bombas caendo en Palestina. Bombas caendo en Palestina. Son os doces dun escaparate nos ollos dun neno pobre. Son fotos de colores para un neno cego. Son gotas de augas microscópicas no deserto. Son as noites que non se esquecen, que arden sempre. Son as mulleres arrayanas, alma e néboa, que retratou Mercedes Vázquez Saavedra, mestra da memoria. Merece un aplauso. Poesía é a sombra do aire no vento, os nenos e homes que ian chegar a Castela, as mulleres soas que se facían cargo da aldea, o desengano, a desolación, a soidade, Bukowski, Ellis Cowen, toda dor, todo anhelo, todo lamento. Poesía é unha muller entre bolsas lila, remexendo nun contedor de lixo, as mans entre restos de comida e mofo, os pés no aire, torpes, como esquíos na xeada, tan diferente das mulleres clixé do ideario machista, dos anuncios de perfume, dos caprichos de rico. E pregúntolle a Miguel Hernández, sentado sobre los muertos, que é a poesía, porque non teño a certeza. Non son poeta, son prófugo entre sombras que empuxa padiolas de noite por un corredor. Houve un tempo no que fomos nenos, 1980. Polas tardes xogábamos cunha pelota gastada ás portas de Chocolates Carmiña. Tiñamos pouco, ideais e soños. Ás veces, alguna moeda para comprar tebeos. Despois do partido e das patadas, unha mirinda de ultramarinos sentados onde cadrase. Todo era máis lento, e nós parvos. Soñábamos coas grandes cidades e cos rañaceos, cos coches deportivos, os cantantes de moda e con ter diñeiro. Nunca soubemos que éramos de nenos o noso mellor proxecto, que o impensado paso do tempo nos roubaría o talento. Inocentes, xogábamos con nada, literalmente, mundos fantásticos nunha realidade virtual. Quen soubera que aquela quimera a inventaramos nós. Fomos nenos, pero o paso do tempo deu un froito amargo, o desengano. O paraugas. Confiabas no poder dun paraugas, na forza dos teus brazos, en poder saltar un muro e lanzar a canastra, na protección da familia, na lei da gravitación universal, na xerarquía das cousas, en cal era o teu lugar, no fenómeno atmosférico da felicidade, meu querido Lois Pereiro. No mandamento da infancia, un amigo era, ante todo, alguén a quen defender. Aborrecías a conveniencia e o finximento, pensabas que todo era de verdade. E non é que os tempos mudasen, meu neno. Pasou sen que te decatases que medraches e medrou a falsidade. Agora buscas no pasado, na arqueoloxía da ética, nos lugares, buscas a vida que pensabas atada, buscaste a ti e realmente non queda nada. Non queda nada. E na levidade das noites e dos días confías.
o teu néctar honróme dentro, a tua risa, as tuas bragas lila. Peonia, doce peonia. Son unha mazá caída entre a erva xeada. Sinto o frío, sinto no pescozo, xusto onde deixabas a marca dos teus dentes cando comías a mazá inteira, e agarradas polas da maceira, facías tremer toda a árbore, ata que as raíces resgaban a terra e saían a luz invernal, berrando e saloucando, como na mitose primeira, cando o tempo era infinito e nos pensábamos inmortais. De que falábamos cando falábamos de amor no café da eterna xuventude? Ainda podo oír o teu perfume e quero sentir a tua calor entre as abas. Ainda te soño algunha noite e recordo como se a estivese vendo agora aquela primeira flor. E conto as mazás nas caixas e percorro os postos do mercado e miro ao lonxe onde xa non alcanzo a ver, agardando que aparezas como aquela primeira vez, agardando un corazón de cama dobre como un prado de Yosemite, para que nel descansaras, para que nel descansaras. Peonia, doce peonia. Veo como nun val nevado solitario, entre dúcias de viandantes, xacía o corpo dunha muller. Cubríana de pétalos de rosa os nenos coa imaginación. Canta fragilidade naquel momento, que incerteza, tan considerada que caeu de tal forma que quedase a cara tapada, privándonos do horror da mirada. Se quedaba un hálito de vida naquela muller árabe, imperceptible baixo veo, non interesaba os que pasaban por ali. E se a morte conquistase o seu corpo, comportábase discreta, respetuosa, para non alarmar, que a terra a reciba con néctar. Esperanza. Chámase Valeria. É unha inmigrante sen papéis. Paga con sexo unha cama quente nun piso de Madrid. Caeu dunha escaleira cando limpaba xanelas. No hospital colleron os seus datos, escayola no antebrazo e reducción na luxación de ombro. Informe de alta. Revisión os 2 meses. Cree que poderá traballar. É asistenta nun fogar acomodado. Cobra en B. Amañarase, pensa, ten 2 brazos. O que lle preocupa é non poder pagar a cama. Sexo cada 3 días. Pero Valeria ten esperanza. Tal vez o caseiro permita un aprazamento, co pago dos correspondentes atrasos. Co pago dos correspondentes atrasos. Que fará cando se canse dela? Con todo, Valeria sorrí unha vez ao mes. Increíblemente, Valeria sorrí unha vez ao mes. Cando entra na oficina de Western Union, envía diñeiro a México para que os seus nenos non lles falte de nada. Pedinlle a Monse a Magadán que recitase un poema da súa elección. Optou por un que se titula A neve. Onte vimo lonxe as montañas nevadas. Imaginei os cumes en silencio, como se o mundo non fora acabado. Só a neve, só o branco, como se todo estivese por facer. E nacemos, e con nós nace a solidade, na terra, nos paseados, na sombra das árbores, nas pedras, no abecedo, no son do río, na respiración. E cando finamos, renacen outros
a señardade, na neve, no branco, na espesura das xentes na rúa. E pode ser amada, desexada, se acaso aceptada, porque é a expresión xenuína da vida, da autonomía humana, condición para a liberdade, para a dor. No entanto, as capas da realidade non son transparentes. É necesario apartalas unha por unha para entender que doe o tempo fondamente, cando da soidade quedamos orfos, cando quedou o nada, a ausencia de calquera estímulo pracenteiro, a perda da saudade, o baleiro. Cando estás só e non ves a luz, os libros, a música, a paisaxe, non os ves porque non te aprenderon. E do nada non se sai, mas non temas a soidade. Moitas grazas. Para terminar, un poema de resistencia, unha defensa do humanismo e da fraternidade, un poema de final impensado. Cando o escribín dixen, teño que cambiálo, pero non o cambiei. Un poema de final impensado que é un berro contra todos os movimentos reaccionarios, unha defensa dunha sociedade aberta, diversa e integradora. O poema titúlase Chapeu, está dedicado tamén a un lugar de barrio, a un lugar de resistencia que está aquí ao lado, na rúa Salvador de Madariaga, que se chama A Despensa do Sá, unha taberna cultural que achega a cultura ao barrio, a poesía, a arte. A ver que tal me sae porque teño a voz regular. Chapeu. Quixera entrar no Sá contra as horras, alternar con Estevez e con Xana, con Javier Crae e con Paco Pescana, almorzar en Tiffany's con Truman Capote, sentar no Brasileira con Pessoa, merendar con Marie Curie, visitar o cuarto de Virginia Woolf, escoitar o requiem de Anna Maktova nas prazas máis grandes de Moscova, pasear por Madrid na man de Maruja Mayo ou de Dalí, ser un chapeu, chapeu beat, chapeu de poeta, chapeu de física e química polonesa, de pintor vanguardista, de escultor, de taberneiro renacentista, de cantautor, das sen sombreiro, dos deserdados, dos que se venden na feira e dos namorados. Chapeu, chapeu de Pancho Villa. ¡Viva México, cabrones! E acabo, agora sí, acabo dedicándolle o premio Eduardo Pondal a Teresa. A Teresa, porque na incerteza da vida ti esa liña do horizonte. Isto sale un pouco do guión. Isto non é habitual, pero hoxe non é habitual o que estamos vivindo aquí. O sea, este salón de actos cheo de xente para presentar un libro de poemas non é habitual. Entón, eu tamén quero facer algo non habitual, que non fago habitualmente cando presento un libro, para destacar a capacidade de comunicación que ten este home, Manuel, que a mí me sorprendeu, ademais, nun programa que ten a Diputación Provincial que se chama A Vanguarda, que está na aldea. Tiñades que ver como cando el se dirixe nos institutos o alumnado falando de a historia, a vanguarda está na aldea, a capacidade comunicativa que ten e, sobre todo, como consigue o alumnado dos institutos estén pendientes
do que dicen. E ademais eu estou convencido que esa capacidade que ten de moverse polo escenario, que non é doado, que o conseguiu a base de pasear polos pasillos do ULA. Quero destacar unha cousa que hoxe dixo aquí, que moitas veces a xente de Lugo non temos en conta, e que é moi importante, que son eses lugares que el mencionou que se fai cultura. Hoxe aquí temos xente... Yo te nombro, libertad. Por el pájaro enjaulado, por el pez de la pecera, por mi amigo que está preso, porque ha dicho lo que piensa, por las flores arrancadas, por la hierba pisoteada, por los árboles podados, por los cuerpos torturados, yo te nombro libertad. Por los dientes apretados, por la rabia contenida, por el nudo en la garganta, por las bocas que no cantan, por el beso clandestino, por el verso censurado, por el joven exiliado, por los nombres prohibidos, yo te nombro libertad. Te nombro en nombre de todos por tu nombre verdadero. Te nombro y cuando oscurece, cuando nadie me ve, por tu nombre en las paredes de mi ciudad. Escribo tu nombre en las paredes de mi ciudad. Tu nombre verdadero, tu nombre y otros nombres que no nombro por temor. Por la idea perseguida, por los golpes recibidos, por aquel que no resiste, por aquellos que se esconden, por el miedo que te tienen, por tus pasos que vigilan, por la forma en que te atacan, por los hijos que te matan, yo te nombro libertad. Por las tierras invadidas, por los pueblos conquistados, por la gente sometida, por los hombres explotados, por los muertos en la hoguera, por el justo ajusticiado, por el héroe asesinado, por los fuegos apagados, yo te nombro libertad. Te nombro